Boas tardes. Bueno, estou nun sitio que, a ver como os vou explicar, porque a cousa non está doada. Localizado. Pero, polas pistas que vos vou a dar, creo que podes atopado. Sí. Bien, en fin, o sitio no que estamos chamanlle onde morreu o home. Así, tal cual. Onde morreu o home é un lugar que nos contaron, no que circulan varias lendas, varios contos. A tradición oral nos fala de un lugar donde morreu un home, outros dicen que un monxo, un frade. Tamén nos falaron de que pouco máis abaixo, en Barcia do Seixo, había un lugar de postas coñecido como a Casa dos Frades. Bueno, é que tamén era este camiño, por aquí discurría un camiño que parece ser, conta a tradición, que unía os lugares do mosteiro da Armenteira co monasterio de Melón. Algún xa se fai, podese facer idea que onde estamos, pois, despois do Castrove, a serra, o monte do Seixo, monte que xa falamos moitas veces, onde está o Portalén. De feito, ali onde estou señalizando está o Portalén, o lugar coñecido como a porta ao máis alá, onde entras noutra dimensión, e que algunhas persoas dicen, se fala cos que xa non están, cos que marcharon. Un pouquiño máis ao lado, tamén, o Marco do Vento, un enorme menir. Algúns dicen que é unha intervención humana, outros falan incluso de que é un calendario solar. Aí o deixo. E a literatura dela algunha podes atopar. Bueno, que é o que onde morreu o home. Onde morreu o home é un milladoiro. Por se non sabedes, Milladoiro é un lugar donde se acumulan pedras. Este montículo que está comido pola maleza, aí o temos, entre as miñas. A ver se desde aquí vedes aquí ao lado, eu apartei un pouquinho os fentos, creo que se ve, vedes que está formado todo este pequeno montículo. Creo que se ve, verdad? Sí, aí tendes. Apartei un pouco o fento e todo este montículo considerable se chama o Milladoiro, e era onde a xente acumulaba pedras. O sea, que era un sitio polo que, cando a xente pasaba, recordaba, aí, mira agora, creo que se ven, este montículo aí está coberto pola vegetación. Este é un milladoiro. Hai uns cuantos miles e miles de pedras, polo tanto, decía que foron miles e miles de persoas as que foron depositando pedras nesta zona, recordando o lugar onde este home apareceu morto, que xa os digo, polo que me chegou a min, falan que dun frade que estaba facendo o camiño e que posiblemente fora pasar a noite en Barcia do Seixo, aí, pois, que tiña uns sitios de tapa e de pernotar no camiño que discurría supuestamente dende Armenteira ata o monasterio de Melón. Ou sería outro. Mira, agora desde aquí creo que se ve tamén perfectamente ali o Portalén, coa súa porta que dá entrada ao máis alá. E ali o Marco do Vento, o menir. Bueno, pois había tradición. Eu, dende logo, o que si está claro, algún acontecimiento pasou e que tuvo que ser con casi toda a seguridade. Voume mover un pouquiño, a ver, seguimos vendo aquí o Milladoiro desde aquí. Bueno, ainda todavía se ven pedras. Debe de vir xente todavía, porque hai unha pedra que é recén posta, non están comidas pola vegetación e brilla moito. Isto é o Milladoiro.
Eu teño encontrado destes milladoiros en algún sitio, normalmente hai no camiño de Santiago moitísimos que pasastes por algún sitio do camiño, vesdes que hai acumulación destas pedras. Dicen que é pola tradición de poñelas en memoria aos que non chegaron, e tamén no itinerario que vai a San Andrés de Xío. Neste sitio non me esperaba encontrar ningún, non me esperaba encontrar un milladoiro. Pero aquí o tendes, aquí o tendes. Logo falaremos un pouco deste lendas. Bueno, lendas aquí no Seixo, se buscades en Google, aí hai xente que fixo verdadeiros traballos de investigación, non? O meu é un traballo de correcaminos por aí. Hai acentos, sí. Hasta incluso dicen que é, bueno, un lugar máxico en especial, eso. Desde logo é un sitio que parece ser que está cargado de unha energía, esas personas que saben desas cousas con energía especial, é que ten ese lugares máxicos como a Porta do Alén e demais, donde pois un pode chegar a outro lado. Agora se ve ben aquí, ves? O montículo ese, aí está, aí son milleiros e milleiros de pedras, pequenas, máis grandes. Eu creo que desde aquí viña un camiño que viña dentro do Gavián, no Concello da Lama, e iría hacia Caroi, hacia o lugar de Cima de Vila, ou hacia Santo Domingo, en Beariz. O camiño xa apenas se aprecia, verdad? Quizá fora por aí, parece que eu notei que é un sitio camiñado, pateado, non? No seu tempo. E incluso creo que viña dende Laxedo, tamén en Cotobade. Había a tradición forte de peregrinar o día de Santa Mariña, a capela que temos aquí cerca da Santa Mariña. Creo que xa eso está no Concello de Cerdedo, Cotobade. Deixo aí. En Google Maps o Portalén está señalizado. E o Marco do Vento tamén. Para chegar, se seguides no Google Maps e trazades imaginariamente, eu agora estaría a 45 grados de cada un dos dous, ese sería o sitio. Hai uns árboles aquí, tamén debe baixar un pequeno rego no tempo de choiva, e encontrarse este lugar que, xa digo, deixo aí o conto, o lugar donde morreu o home, e eso son as historias que circulan. E agora é bo momento, porque estamos casi no cambio de solsticio, no día na noite de San Xoán, donde un pode ver aquelas cousas que non se ven normalmente, meigas, trasnos, encantamentos, etcétera, etcétera. Entonces, quizáis sea un bo momento, agora co tiempo está bo, vir aquí e ver, pararse neste lugar. Vale, deixo vos, bueno, vamos meterlle outro plano aquí as pedras. Espero que vos guste, estas cousas. Aí as tenes, vedes? Estas son as últimas que se almacenaron. Algún é fuerte, porque trae unha pedra, cuidado, guapa, Sí, unha pedra importante. Bueno, aí está, lugar donde morreu o home, o que contan aquel, alguén que morreu aquí, e está claro que está na memoria do povo, porque aínda a día de hoxe algunha xente siguen botando pedras, non é un sitio esquecido, nin as pedras se amorean aí de casualidade, algo de verdade hai. Se averiguar algo máis, non dudedes que vos lo contaría. Unha aperta, veña, por certo, mañán, que é sábado, é realmente o cambio de solsticio, mañán vamos a entrar no verán, estáse ben hoxe, xa subiron as temperaturas. Eu pediron uns amigos que contara algo dos contos, das cousas que me falaran da noite de San Xoán,
e por aí polas 10:30 da noite eu contarei aí anécdotas e curiosidades que atopei e que vin por aí de rituales e cousas que parece ser que axudan a que o resto do ano sexa bo, non? Así que nos esperamos, veña, unha aperta a todos, graciñas.